adoitan ser de ferro ou de bronce. Moi útiles no seu tempo, xe son sobre todo un elemento decorativo, pero aínda nos falan dos oficios e tamén da historia. Falamos das aldrabas. Nas portas de Compostela consérvanse centos delas. Pois estes son os históricos. Batedor, armela, petador, picaporte, aldraba. Empecé con aldrabas e as aldrabas pensaba que non daban moito de sí. Resulta que había unha variedade de temas que non imaginaba, non? Incluso que había moitísimas. Bueno, sabes, eu fixen 383 fotografías de aldrabas. 383 fotografías de aldrabas só no conxunto histórico de Santiago. Parte delas poden acabar pronto nun libro. Debía haber unha lei que obligara a manter esos vestigios aí. Porque historia, oficio e tradición está se desaparecendo. Si es falta aldraba, as portas antigas, faltalles algo. A máis común é a man que colle unha mazá ou unha bola. Vai en contra o mal de ollo, todo isto, e aparte está dicindo que é unha casa hospitalaria. Son distintos os puños. Despois este é o león, que representa poderío, poder, unha familia de poder, de riqueza. Un detalle, unha concha de Compostela. Dragóns, serpes, cisnes, hai unha cabeza de cabalo. A cabeza de cabalo. Hai tamén como princesas, só que parecen princesas, así, este máis como modernista, non? Por exemplo, este, que é do Pazo Piñeiro, é unha peza moi interesante, estámosla restaurando. Podemos apreciar que a cabeza dun xabarín, dun porco, talladiño, todo feito a man, e isto é porque dentro do escudo da familia están os porcos, os xabaríns. Moitas veces se sabía en casa de quen ibas, simplemente vendo o petador. Esa información, hoxe en día na TE, desapareceu. Está trabada para que ninguén pete. Non é o mesmo son que me dá na man que acai unha porta da madeira malo oco da escaleira. Iso é como un altavoz. Houve xente maior que me dicían que non, eu cando quería dicirlle a miña nai que fora pronto pa cama, que eu iba a seguir por aí de farra, pois dáballe 5 toques e miña nai xa sabía que non esperaba por min para cenar. Se iba pa cama, eso xe o teño escoitado. Tes auténticas esculturas, hai dúas de Asorei, unha no que hoxe en día é o Consorcio, que hai na Rúa do Villar. E ten a serpe envolta a rán para comela, e é bronce, esa é unha peza de Asorei. Hai outra, na casa na que el viviu un tempo, que é un peregrín que está petando na porta. Leva aí as cunchas e aí a man petando a porta. Había estas pezas que a mí me parecen dunha elegancia bestial, que iban sempre cos petadores. Eu estou dentro da casa, alguén chamaba, e eu, con girar esta peza, veía quen era. Ola, quen é? Nos soportais hai uns huequiños así, que a xente non se dá conta, pero ti petabas pola noite, e entón che dicían, ponte aí, e miraban para saber quen eras. E entón che baixaban a abrir a porta ou non. A cidade ten moitísimos temas posibles porque é inesgotable Santiago. Aldrabas de Compostela.